¡Joder, virgen! ¡Y en Cristo! ¡La hora que me pareo! Dios, tío, quiero de cartón por un chándal, macho. Esto sin vaquero no vai nada, vean. Póidese. Pasa, que esta Galicia está a porta aberta. Dízome tu nai que se arreglar as cañerías. Además, como os perdía o grifo. Eu das cañerías de miña nai non sei nada. O grifo está aí na cociña. Non se quero alarmar, pero foder un chavalón está ali soupando aire. Yo sei. Confírmase que és tonto, lo. No, estou seguindo as enseñanzas dun libro que escribiron David Navarra e Cabral. Chámase A máis baixa altura dos dentes. E di que o puble é un estado mental, un período que vai desde que pola camiseta ata que te expulsan. Xa me dixeron que che zurrou a badana a banda das mechas californianas. Moita xente mojigata dirache que está feo entrar a moza doutro. Todo lo contrario, o buitre non pode perder a oportunidade por culpa das convencións sociales. Hai que atacarlle a todo bicho viviente. Bien jugado. Menos mal que hai regións, porque a pataca cocida estes salchichas, Dios me perdone. Nin que tuveran facendo unha prueba de Masterchef, porque, madre mía, non se chapa nada. ¡Oli! Ai, hola, que tal? Canto tempo sin vernos, a ver se aguanto sin que me partan a cara media hora, porque pa pouco que fodemos estou levando hostias por un tubo. Que gracioso eres! Gracioso é Touriñán, eu todos estos collóns. Verás que hoxe seguro que tes sorte. Ti crees? Comprarei un cupón, andaba por aí un tipo. Por certo, que leva a confitería deste sitio? Non se chapa a comida. Miña nai. Queres un pouco de leite? Desta non. Despois podes me acompañar hasta o coche. Bueno, que pasou? Pinchaches ou queres cambiar o aceite? Quero probar o asiento de atrás. Xa sabía eu que era para traballar. Non te estás enterando de nada. Estou me enterando demais. Como dixe eu do futuro? Que ao final non sabes como pero acabo chupando unha hostia. Pe que dis? Si, falo moito como eu do futuro. Dime todo o que non vou foder contigo. Pensa que esta comida invito eu, en alas de que ti me invites a unha das outras. Además, ganei a tragaperas, metille 150, ganei 20. Podías comprar tamén unha caixa de condóns. Que? Pa que? Pa que? Condóns? Pa que queres os condóns? Como que condóns? Espera, non marches. Pa que queres os condóns? Seguro que queres xogar aos globos d'agua. Mamá! Vou un momento a mirar a escuela de karate a ver se hai hostias, vale? A ver se vexo como lle parten a cara a alguén. Eso sempre che anima. Pul. Hostia, era unha tienda de Pull&Bear, non era unha escuela de karate. Xa me entera a duda. Non. Están aí cos kemonos eses. Hostia, a pantalla completa. Como se quera un tipo así mesmo, madre mía. Olá, foi modelo de Action Man. Joder, vaya vidaza tuvo o tipo. Que de trofeos, macho. Isto é un do Celta gai para atrás. Neste dollo non só aprendemos karate, aprendemos que o dolor non existe. Arriba! Por exemplo, ti, se unha chavala che di que non quere nada contigo, que lle contestas? Que quen lle dixo que quería algo con ela? Efectivamente, chulería siempre por diante. Outro supuesto, se trillas un collón que cremallera e alguén ve que che caen as lágrimas dos ollos, que lle dis? Que me dá pena a cremallera. Así é como se fai. E agora vamos cun supuesto práctico. O que lle facemos ao que lle toca pagar a súa volta e quer ir para a casa. Dalle rubia. Bueno, carallo, tamén tiña que estar este aquí. Joder, é que non me sale nada ben, hostia. Déxame marchar, que te foste ao final tamén aburre. Joder. Se le hace así, se le hace así, se le hace así. De Orient Express, restaurante. Aquí tes a taza de tinto que me pediches, non había barrantes. Bueno, carallo, nunca nada ben. Entonces, que tal? Ben. Hoxe non che anduveron ca chaquetilla, non te podes queixar. E dice pola parroquia que andas demando unha rubia, eso que? Que? Eu sei do que falo, que pensas? Que vas a ver, tío? Ai non, eu cando estaba no instituto tamén teño dado matraca de calidad. Mamá. Que? É verdad, eu fun moita fiera no instituto. Mira, de cuarto da ESO, por exemplo, de A todos, non me faltou un. Mamá, por favor, cala. Que é verdad, faltaronme de B2, porque non viñeron o día que lle tiña posto. Eu teño máis horas de vuelo que un piloto de Iberia, meu amor. Así que se tes algunha duda, pregúntalle a tua nai que sabe como traballar, sabe que vos gusta aos homes. O que nos gusta aos homes tamén non sei eu. Tamén teño algunha experiencia lérbica que che vai poder axudar. Mamá, tarme vergonzando. Mira, vergonza é gañar a unha chavala para que foda contigo e non saber que facerlle. Tamén tes razón, darme algún consello. Mira, é importante sempre baixar ao pilón. Cando vexas que ten unha sonrisa así como esta, é que estás indo por bo camiño. A veces vale máis unha boa baixada ao pilón que moita metralla que lle metas e moito cadereo. Tamén tes razón, ten lógica.
Claro que ten lógica, a vos gustamos que vos las chupen e a nós tamén. Ah, e de bicos que? Pico sempre moito, pero sin ser baboso, que non parezca que se están deitando dous caracoles, E entendes? abrazarse? Sempre ao acabar, hai que abrazarse. Vou ir por unha película que teño no coche, vai che axudar moito. Vale, meu amor. Joder, pois miña nai da verdad que dá uns consellos cojonudos. Me cago en tal. Ao chegar a casa vou chamar a rubia, doxe non se libra. E ainda que me poña as cositas de que quere que lle que axuda a cambiar as sábanas, como me dixo antes. Ja, vai estar máis chupado que este brécol. Brócoli, como carallo se di? Dios, non habría patacas fritas. Ata aquí outra loucada do Braxe da Telegaita. Esta semana houve un pequeno problema cos saúdos, así que non vai haber, pero non vos preocupedes que pa semana volven con máis forza. Xa sabedes, fogueteo@gmail.com, aí é onde podedes mandar as fotos, e a quen queremos que saudemos, e a todo máis. Non vos poñades nos comentarios dos vídeos, mandádemo aí, porque senón despois perdos, vale? E ademais chegamos aos 10.000 suscriptores. Felicidade e algarabía para todos. A idea é facer un vídeo especial para conmemorar esta cifra tan señalada. Así que se me deixades nos comentarios que algún tipo de vídeo que vos gustaría que fixera para este especial, estaría moi ben. Por favor, que non sea nin dá a cara, nin dobla esta película, dobla esta serie. No, eso xa o facedes sempre, xa o que fago sempre. A idea é facer un vídeo especial, así que por favor, que non sea nin dá a cara, nin dobla tal película ou tal serie. O primeiro comentario vai ser dá a cara. E o segundo, por favor, dobla sin chan. É que, como se o vira, como se o vira. Son os cabróns. E nada, que moi guai ter 10.000 suscriptores e a ver se seguimos medrando. Xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo e quedades como a Dios. Suscríbete, mardalle a like e suscríbete, mardalle a like. E se te gusta, compartilo cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle a like.